A saúde feminina volverá a ser tema de debate nas xornadas Mulleres Saúde, que por segundo ano pon en marcha o Centro de Información á Muller de Ribeira. Os objetivos desta actividade docente que van a constar de 4 sesións serán ofertar formación e información de saúde con perspectiva de género, promocionar a saúde mental e emocional das mulleres e aumentar a súa calidade de vida, facilitar ferramentas para que as mulleres sexan suxeitos activos respecto da súa propia saúde mental e emocional, aumentar os vínculos sociais das mulleres participantes potenciando a súa subestima e seguridade persoal e, por último, contribuir ao coñecemento e aproveitamento dos activos para a saúde mental e emocional existente. Nas 4 sesións que se desenvolverán todos os venres do mes de outubro abordaránse temas tan complexos como os mitos sobre a saúde mental das mulleres, a ansiedade e a depresión, o autocoidado emocional ou os trastornos da alimentación. Estarán impartidas por destacadas profesionais en cada un destes ámbitos. Impartirá Iria Veiga Ramos, que é facultativa especialista en psiquiatría da área sanitaria de Santiago. E os contidos dos que tratará en esta sesión será a depresión e a ansiedade das mulleres, recoñecer a depresión e a ansiedade, atopar a axuda e claves e ferramentas para mellorar o benestar. A terceira sesión será o día 18 de outubro e leva por título Os trastornos da alimentación, que tamén, como sabedes, afectan maioritariamente ás mulleres. Impartirá Ana María Rodríguez Estévez, que é psicóloga sanitaria, e os contidos desta sesión serán que son os trastornos da alimentación, a imaxe corporal das nenas, mozas e mulleres, as redes sociais e a imaxe e prevención dos trastornos de condutas da alimentación. Os interesados en asistir poden reservar praza a través dun formulario colgado na web municipal ou contactando co CIM. Teñen opción de inscribirse ao ciclo completo ou a cada sesión de xeito individual. Aínda que vai dirixido principalmente a mulleres, o ciclo está aberto ao público en xeral.